Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo estás? 7 da tarde e aquí estamos na Volta ao Prato cociñado en directo como cada tarde. Que vos pasa? Que vos pasa? Estamos animando. É que fixademos que público, hoxe non tiñamos público no programa, entón decidimos poñer de público a xente máis importante deste programa, que son os nosos cociñeiros. Como estades? Moi ben. Todo ben. Moi ben. Por favor, gracias, gracias. É máis novo así. Son máis novos, Sí, sí. Bueno, seguídenos como sempre en @voltascoprato, que sabedes que aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E xa que están aquí con nós, non nos vou chamar, voulles pedir que veñan comigo para as cociñas, por favor. Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles. Veña, vamos, vamos. A ver, son, de verdad, se os encargamos, mellor non salen. No. É imposible, é imposible. Ni máis listos. Ni máis, no, ni máis listos. Pero mira, Xulio, ti estás aquí todos os días, pero que non está todos os días con nós a Estefanía Colmeiro, a que lle teño que agradecer que outro día máis este aquí con nós. Como estás, Fanny? Agradecida eu. Sí. Que me gusta moito vir, pero bueno, está complicada a cousa. Claro, gustache vir, pero facturando. en dosis tamén En dosis pequenas. Claro, claro, porque é máis Correcto. intenso. Máis ¿no? intenso. Exactamente, Máis exactamente. intenso. Pero bueno, nós estamos moi contentos de que ti veñas só cando tes tempo, porque iso significa que traballas moito. ¿No? Sí, bueno, significa que todo vai ben. Vale. Que me gusta seguir estando con vos porque me gusta a vosa compañía e qué bonito. e voto vos moito de menos. Non vai falta que política. non vai falta que mo digas así tampouco, Fanny. Eu encantado de que estés aquí, encantado. Xulio, como estás? Ben, e ti? Ben. Eu como todos os días, ben, moi ben. Todos os días, Moi ¿no? ben. É que ti non me interesas moito. No, Porque xo sei, home. Xa te vexo sempre, sabes? Entón esa conversación xa... No, xa non hai nada que falar. Xa non hai nada que No, falar. Somos un matrimonio. Xa, exactamente. Sí. Xa levamos moitos Camas programas. separadas, xa. Camas separadas. Veña, vamos cociñar a ver que nos trae, señoras e señores. Pura de ordes. Ola, son Pura de Órdenes, encántame o guiso, é un dos platos preferidos. A maneira de facelo van de varias maneiras. Allo picadiño, cebola, pimiento o rojo o verde. Estes cociñeros a veces me dan outro... Se aprendo algo deles. E mando un saludo para a miña familia toda, especial para o fillo Amarponeto. Un besiño para todos. Vámonos, vámonos. Espera. Esto aplaudese tamén. Sí, aplaude, por favor, aplaude. Ese é o serejé, non? O a serejera, sí, ¿no? Sí, pues. Vale, Pura de ordes que nos pedía porco. Buah. E nós imos facer porco. Xulio Mato. Temos un porco, é verdad. Tiradme o porco do programa. Aquí está, o porco do programa. Temos un Buah. porco. A ver, Que feito. Xulio, porco vamos facer. Que pasa? I love Josefa. Pon. I love Josefa, pon. Ten unha firma na cacha o porco, Pon I love Josefa. Está marcado o porco, E por outro... Guiso de porco á sogra. Vale. Como? Guiso de Espera. porco á sogra. Como? Guiso de porco á sogra. Mas por qué? Porque ten un toquiño picante aí. Chamas así, non inventei eu, No. Guiso de porco á sogra, de verdade que se chama así a receita. Guiso de porco á sogra. Aí o tes. Porque ten un toque picante. Como a engua dunha sogra. Non da miña. Non te pases, Non da miña. Que despois tens problemas na casa. No, a miña non. A miña non ten... No. Mira, abaixo pon pancho tamén. Mira, pon Pancho, espera, mira, mostra É un porco pinap. Mira, pero para que tiño. A ver, que cámara é esa? Mira, aquí pon I love Josema, ves? E deste lado pon Javi, é un corazón. E debaixo É Paco o xamón. Pancho. É Pancho, é o xamón. Moi ben. Que non sei que me estades dicindo, Guiso de porco á sogra. E pasa o programa e o guiso sin facer. Perfecto. E a sogra sin cear. Perfecto. Estefanía Colmeiro. Eu non dou crédito a ese nome dese guiso, Chamas así, entón chamas así. eu vou crear o meu propio guiso. Eu voulle chamar guiso de porco a madriña. Porque se o de Xulio é a sogra, o meu que é un guiso así moi delicioso, moi rico, non é nada picante, pois a madriña, porque as madriñas como son. É máis suave. É suave. Vale. Entón Claro. vamos ter un debate gastronómico familiar neste programa no día de hoxe. Vamos ter, por unha banda, o guiso á sogra picante de Xulio Mato. Un pouco picante, un pouco. Vale, un pouco picante. É o guiso suave, familiar, cariñoso Como as da madriña. madriñas. Exactamente. Sí. Pois, señoras e señores, teñen como sempre o noso teléfono para opinar, así que imos cociñar porco na Volta ao Prato. Marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos para lá. A ver. Eu merquei unha tira de
de costela. Pedazo de tira. Unha tira de costela, moi xeitosiña. Moi xeitosa. Sí. Mira, Que bonito. Era bo porco. Era bo porco, Vale. Sería porco ou porca? Aquí non o sei mirar. Non, eu tampouco. Nos peixes e nos mariscos é máis doado. Pero por unha costela non se pode mirar, ou si? Non sei, eu non me quero meter en eses debates. Que decir, as porcas son máis grandes normalmente, non? As parideiras, sí. As parideiras. As parideiras, claro. Sí. Bueno. Bueno, ás veces o que... Isto depende de como limpen as tiras de costela na carnicería, Sí. pero bueno, ás veces non veñen limpas como esta que trae como unha telilla blanca. Correcto. Que simplemente sería Quítala. arrancala. Exactamente, non? exactamente. Eu agora o que vou facer é troncear polo entrecosto, é dicir, entre costillas, todo, as intiriñas Vale. para salpimentar e dorar nunha tixola. Vale a cortar para churrasco. Para churrasco non se corta, cañotas. Ah, é verdad, Cortas unha vez Pero unha vez que se fai. No, Moi ben, cañotas. de verdad. Bueno, pero sí que se corta No, cando... sí. Como que non se corta? Xa sei en que proceso estás ti do churrasco. Pero se eu sou un maestro churrasqueiro, outra cousa Xa non. vexo xa. Pero É como tiras logo a xa sei, costela para na facela brasa. non. Ah, Para facela non, pero vale. va. Ti xa chegas a comer o churrasco, unha vez que No, está feita. é mentira. A xente da casa que nos chame ao 664-4834-19 é o teléfono da Voltas co prato, como sempre, que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar con nós? Podes falar. Queredes decir se vos gusta máis o guiso á sogra ou o guiso á madriña que temos hoxe na Voltas co prato? Tamén o podedes comentar. E como sempre, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outro na Voltas co prato da televisión dos porcos, das porcas. Porcas. Quero saber un pouco o segredo, non, deste guiso. Deste Cales guiso, son os a pasos ver, claves? para min, facelo así, en vez de facer o que, porque ainda que teñamos unha cazola grande, facer a tira completa, prefiro dorar, sellar cada costela así cortadiña, porque sempre mantén máis o que a carne jugosa. É dicir, que non a faz como cando se fai o churrasco. Efectivamente. Vale. E o das especias, os condimentos, salpimentar, importante, usar un está bo botando aceite. moito, non? Isto dalle alegría, pero non é tanto. Pero non pode levar moito, porque se é suave... É suave, pero a pementa parece moito, pero vai moediña, isto non. Vale. Non é, xa verás cando probes. É É unha sutil. madriña retorcida. Vale. Ah, Coloca, bueno. ven. Colocamos así na tixoliña para dorar, para sellar ben a carne, e logo voulle preparar un refogado de verduriñas. Cebola, allo... Non che entra. Entra. Drama. Sí. Entra. Moi ben, pois vamos deixar a Estefanía Colmeiro aquí selando a súa costela de porco ou porca, que non sabemos, e marchamos con Xulio Mato, xa sabedes, o galloso da gastronomía. Vaime pillar paquete galloso ao final, ¿Qué? pola tua tontería. No, Bueno, mira. galloso quero che vemos. Sempre nos trata ben. Sí, a verdade é que sí, sempre. Todo o mundo nos está Non tratando. temos que... Home, porque somos boa xente. Home, claro. Bueno, mira, cabeceiro de lomo. Ah, Vale, sabes o que é o cabeceiro de lomo, non? o cabeceiro do lombo. Pois o cabeceiro do lomo. Mira, aquí teño unha mestura de especias. Isto ben, podemos ou ben comprar este produto que hai xa que pon especial para pinchos morunos. Ah, E se vale, non, ti facémolo nós. fixéchelo. Vale, eu fixeno. Este leva cúrcuma, leva un poquinho de clavo en pó, leva un poquinho de orego, o que máis nos guste, vale? Entón, un adobo así que sexa potente. Vale. Vamos a botar aquí un chisquiño de aceite tamén. Vale mesturar todo. Entón, isto, se queremos, podemos deixar en adobo dun día para outro. Entón, vai nos coller moitísimo máis sabor. Prende maquela, porfa. Neste caso non vas facer porque non tes tempo. Como non temos tempo... A canto queres isto? A tope. A tope. A tope porque vamos a meter un dorado rápido porque o raxo non queremos que se nos pase de Moi cocción ben. e tampouco queremos que se nos queime o... E non tes o tinglado que temos aquí. ningún super consello para estas receitas? No. Nada. No, mira, Nada. espera, que che conto. Vale. Un refritiño de un par de cebolas, un par de zanahorias e 4 dentes de allo. É super sinxelo. É unha sogra no hallada esta. Que normalmente as sogras son como as madriñas, que sempre ocurran un montón. Sí. Vale, pero esta é... Esta é así. Vale. E que vamos facer? Vamos dorar aquí esta carne e despois vamos desglasar todo isto e vámoslo incorporar aquí. Moi ben, para que lle dé o sabor Para todo, que lle dé eh? todo o sabor. Pero así Pois- vamos adiantando. Pois E eu- eso, aquelo está. Eu creo que teño un super consello. Bueno, ti tes un super consello. Importante facer a digestión no sofá despois de comer 2 horas. Non, a ver... Mira como ule xa. Quero, o sea, eu teño un super consello, pero Pero claro... pido cacharro. Quero o cacharro. Quero o cacharro. Cacharro, por favor.
comprar de porco que é máis barato que a ternera. No? Muy bien, muy Listo, bien. sigue listo. Muy bien. No? Pero apláudeme. Muy bien. Premio Nacional de Gastronomía, se van dar. Apláudeme. Sí que é verdad, tamén é máis caro que o polo. Bueno, xa sei, pero... No, pero o porco Está bo. sempre ven. O porco sempre ven. Mira, ves como vai collendo xa Joder, o meu primeiro superconsello, estou nervioso, eh? normal. Estarás orgulloso Normal. tamén, non? Que? Está a xente Non dixen- dándolle para atrás para volver a escoitar para apuntalo. Non dixen mentira ninguna, non? Madre mía, no. Ostras, eh? La verdad que Guau, no. Que importante me sinto. Está recendo un montón, verdad? Ule, sí. Ule, super ben, super ben. Entón vamos a deixar que se selle só, que dure un pouco, Que pasou? Eso, unha sogra. No. Isto ten dúas cayenas para picar un pouquiño, como a lengua do son ou como os cuñaos tamén. Pero ti pode chamaches ser- sogra. Se chama así, pero pode ser, podemos rebautizar aquí e decir guiso de porco ou cuñao. Que tampouco é o meu caso. Bueno, mira, isto xa prácticamente... Espera, teño outro debate. Que chama a xente da casa e que nos diga quen é máis picante? A sogra, o sogro ou o cuñado, cuñada? O sogro normalmente vai xogar a práctica. Non se suele involucrar. Bueno, Bueno, a mira. xente que nos lo diga quen é máis picante? Sogro, sogra, cuñado, cuñada. Aí está o 664-483419 para que opinedes. Porque non só falamos de cociña neste programa, tamén No, da vida. tamén abrimos ese tipo de melós. Eso, que Mira. ás veces son problemáticos. Mira que boa pinta ten. Sí, No deixamos máis para que non se nos quemen as especies, Ves, de vale? feito, ahora está me dando pena que non estivera un día na neveira Claro. chupando aí. Pero bueno, vamos a aproveitar todo isto que temos aquí, vamos a Para botar botar yo aí, de ¿no? agua e con eso xa facemos un caldiño. Vale? Entón agora un poquinho só. Entón aquí xa temos todo ese sabor, vámonos ter despois aquí reducindo. Moi ben. Non me chegan os lumes a nada hoxe. Creo que vou chamar a nosa convidada para que vexe todo isto, a ver se lle gusta ou non lle gusta o porco á sogra. O porco á madriña. Recibimos cun fortísimo aplauso a Pura de Ordes. Un aplauso para ela. Vente, Pura, por aquí. Vente que vamos con Estefanía Colmeiro. Arrímate por aí con Estefanía Colmeiro. Hola, que tal? Boa tarde, A ver. Riquiño. Encantada. Igualmente. A ver, como estás? Ben, Ben? sí, Sí, levas unha tarde televisiva hoxe, eh? sí, bastante. Estás Pero estou contenta. Estás contenta? Sí. A ver, nós máis contentos de que viñeras ao programa, nos encantaba. Eu contentísima por vir mirar como... Por aprender sempre algo. Juan, pois... Que se aprende sempre algo. Pois quere aprender, enséñalle. Hoxe, aquí eu uso unha tira de costela neste guiso que estou a facer e o nome eu devollo a Xulio. Eu estou facendo un guiso de tira de costela a madriña. Porque Xulio bautizou, bueno, a súa receita realmente No, claro, chamase non. a sogra, non é que o Bueno. bautizara el. Bueno. E como o seu guiso é así máis picantón e o meu é así máis delicado, Eu tamén me gusta Delicado. máis suave, máis pois, a costilla que a carne suave. Sí, máis costela. Sí. A min gusta moito cando sai así fácil a carne, sabes? Sí, sí, sí. Cando sí. se despeja ben do oso. Oh, eso quere Eu decir igual. que está ben cociñada, eso é un super truco igual, tamén. mira, ves? E para este guisiño eu o que fixen foi cortar así as costelas en tiriñas, salpimentei, dorei e agora vou a refogar a verduriña que vou a usar. Neste caso vai a ser un refogado a base de cebola e de allo. Vas desglasar aí. Vas nese aceite Efectivamente. facer todo. Oh, que rico. Sí, sí, sí. Aproveitamos este Ostras. aceitiño. Como Porque sabes, pasa as oliva. Ese aceite é máxico, eh? Se O pasa as aceite é oliva. máxico, ten toda a Xa sustancia. parece como que che entra a fame, verdad? Sí. Entra a fame, sí. Entra. Mira, a Ten cebola toda a ahora aí. sustancia. Deixamos que a refogue aquí e despois metemos de novo a costeliña dentro unha vez que este ben refogadiña a cebola. Vai a levar máis condimentos, pero vamos os botar unha vez que a costela este Fani, xa a punto de entrar. É o que tes aí, que é touciño entrefebrado, o que é? Sí. Oh, Sí, sí, Oh. este vou no picar e tamén yo vou engadir ao guiso. sí, bueno, touciño, o sea, bueno, vale. Home, o touciño, Uf, vale o esa picar. grasiña. Bueno, E picar valo- así valo incorporar no en guiso. dadiños e vou incorporar no guiso, sí, sí. Pois veña, vamos con Xulio Matos, esta é a proposta de Estefanía Colmeiro, a ver a de Xulio Matos, se lle gusta ou Hola, non, Pura. a Pura de Ordes. Hola. Bueno, pois eu vouche facer unha receita que se chama, que non inventei eu, guiso de porco á sogra.
Porque está ben o nome. pica un pouquiño. A ti que pica un pouco non te importa, non? No. Vale, pois pica un pouquiño. Ten un Pero par de... explícalle porque... Chámase así porque pica un pouquiño. Por qué? Porque a tradición nos di que as sogras lles pica un pouquiño a lengua cando lanzan comentarios cara aos fillos políticos. Bueno, dúas cebolas, dúas cenorias... vamos seguir con esto. Que me fas meterme en cada marrón. Pois iso está vermello explicando a Claro. situación. Dios mío, que presión. Ti tes xenros ou noras? Teño Nora. Bueno, pois seguro que non é o teu caso este. Aí vai o caldo por riba das verduras. Eso é. Que diría a túa sogra se tive que facer isto? Bueno, mira, aquí temos... Espera, está bastante fuerte. Aquí temos dúas cebolas, como che dixen, dúas cenorias e 4 dentes de allo. E desglasamos donde fritimos donde salteamos un poquinho o raxo, con todas as especias. Entón, agora o que vamos a facer é deixar que ferva un poquinho e trituralo. Oh, que rico. E despois eso, metémolo aquí, deixamos que unifique todo un par de minutiños só, para que non se nos pase, non nos quede duro. Que É riquísimo. ten unha É un guiso pinta. express, é un guiso super raro. Super raro non, super rápido. Ole moi ben, e agora pura teme Sí, que dicir buena. cal das dúas levaba para a súa casiña que estará preto daqui do plató. Se tes que escoller unha, Levabar dúas. xa. Pois entón tes que ir, non hai público, mira, tes moito sido, tes que ir sentar ali. Bueno, pues vamos a sentar logo. A esperar. Pois vamos hasta dar que un me aplauso chegues. a Pura de Ordes que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Veña, contámoslle cousas a Galicia porque hoxe cociñamos guiso de porco, un plan perfecto co que gañamos todos, xa o sabedes. Aquí somos afortunados porque os temos de sempre, miles de anos de goce porcino, pero en América non foi así, non señor. Tiveron que agardar a chegada de Cristóbal Colón. Xeracións enteiras sen chourizo, cachucha ou xamón, Vaya drama. Por iso convén aproveitar e darlle a cubillo na cociña. Os guisos de porco son particularmente interesantes porque chegan sabor e gorentosas salsas e non piden moito tempo, como acontece coas carnes de tenreira que ademais andan polas nubes, como sabedes. Así pois, hoxe presentamos dúas humildes receitas con moito sabor. A nosa única recomendación é que lles poñades pan de calidade ao carón, porque toca mollar esas salsiñas e... tocalo ceo. Contádenos cal é o vosso gañador en @voltascoprato, como sempre, e seguídenos porque aí hai moitas cousas interesantes aparte das receitas, xa sabedes que moitas veces facemos sorteos, así que estade moi atentos e atentas. Veña, con quen queredes que vaya? Pois con Fanny, porque me dá a gana. Vente pa aquí. Vente pa aquí que vamos a condimentar o guisiño. E isto é moi importante, non perdelo. Os condimentos, que lle dá Quero que saibas que a sustancia. tes pouco tempo e moito que facer. Bueno, son chebulideira. Bueno, Non me mete medo. vale. Un pouco de tomate, pasta de tomate desta concentrada. Encántame o tomate que sempre concentrado. engorda, é que este tomate é unha maravilla, verdad? Sí, engorda moi ben as salsas, dalle moito saboriño. Como se fai quédalle o tomate moito- concentrado? Pois Reducindo reducindo moito moitísimo, tempo, moitísimo. sí, efectivamente. Simplemente. O sea, Simplemente. Non leva ningún tipo de químico, nin... Bueno, algún supoño que sí, Eu claro. efectivamente. Algún sí, pero hai que decir, non está feito fundamentalmente diso, non? O sea, realmente sería tomate moi reducido. Sí que é certo que despois os fabricantes... Sí, claro, xa sabes pois hai que xogan- mirar ben sempre Claro, o fabricante. claro, claro. Xulio, fai un pouco máis de ruido, por favor. No, podo me acercar máis, pero... No, o que máis podes é ruido non sei. separarte máis. Podo asubiar. Vale, coméntoche, fuñe engadindo un chisquiño de comino, Qué un rico. chisquiño de ourego. Bueno, isto de sempre, os aromáticos un pouco ao gusto, non? Vale. Pero tamén fai que o guiso este máis rico. O ourego, o comino, o tomate concentrado, boteille un chisco de pimentón picante. Aí xa había cebola e allo. Un chisquiño, xa había un refogadiño de cebola e de allo. Ben. E boteille tamén un pouquiño de vinagre. Oh, que rico. Como a salsa do chimichurri este que recorda do churrasco, dalle ese contrapunto, xe verás. E agora, o que vamos a facer é engadirlle tomate que teño aquí para triturar Ajá. e un chisquiño de viño tinto e un pouco de caldo para deixar cocer, vale? Ocurreseme unha pregunta de concurso contigo. Bueno, ocurreseme, teño aquí escrita, pero ocurre. Ocúrseche. A ver sabes a resposta. A ver. De que é o estufado de Estefanía Colmeiro? De costela de porco. Non é complicado, está de la vendo. Este. É o mismo que o churrasco. É que non me... Deixame un segundo. Asustáchesme. Perdón. Asustoume un Non pouco. era a miña intención. De que é o estufado que fai Estefanía Colmeiro? De costela de porco. 664-4834-19. Chao. Pero
Que vos pasa? Gracias. Por que vos metedes no medio do meu traballo todo o tempo? Porque estamos traballando en directo. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, estufado de... De porco, costela de porco. Xa non sabe ni o que di. É que quero bater este Mira, tomate. se faz así, Dime. dalle aí. Prou. Ah, non vai. Ti Xulio, listo, que necesitamos a todo túa lo axuda. sabes. Non vai. A ver. Ahora. Ahora. Hai que enchufalo. Sí. Non hai que deixarlle o cable moi tirante. Vamos a deixar co seu drama do batedor, do vaso batedor particular e Bueno, imos xa con teño a Xulio Mato. sasiña triturada, Xulio todo sabe destas cociñas. Veña, mira. Todo o juguiño que tiñamos aí, Fomos ahora vai para soltando. dentro. Sí, e agora son un par de minutiños só. Porque isto xa está Claro. bastante feito, Xa non? temos salteado, Claro. ahora simplemente queremos unificar un poquinho todo, e temos aquí un Limón. guisazo. Isto é para coller 2 barras de pan, Sí, sí. e aquí teño unhas pataquiñas sentado para... Ten así como un pouco corde como se fixeras polo curry, sabes? Ou algo así, non? Bueno, é por a cúrcuma. Pola cúrcuma, claro. Comparten a cúrcuma, pero, Oh. pero está, de verdad que Qué está... rico. De verdad que está Eso de aí non sale, Sí, Oh. hai que axudarlle. Quérelo probar? Que probar a pasa salsa? que ten pinta de estar moi quente. Proba a non? salsa, no, pero mollas un pouco só e probas. A ver, que a está super boa, É unha boa sogra, É unha boa sogra. A ver, chaman ya sogra a isto en Jaén. No, porque sí que é certo que ten un toquiño picante aí ao final. É que... En Jaén teño, está moi boa, teño moito arte, para dar Está moi as bo. cousas. Aí sí que ten razón que pica ao final Ao de final todo pica aí, un pouquiño, pero non te nada, agobia, Non te agobia. Oh, moi ben, moi rico. Mira, eu botelle clavo, Moi rico. cayena, orego, un poquinho de pemento doce moído. Que mari botei? Que botei tantas cousas. Teño aquí o que lle botei. Está, O está aquí, clavo, o orego... Mira, orego, cúrcuma, cayena. No, que lle Está por botei aquí. eu. Sí, pero botei un pouco a miña bola. Pementa branca tamén. Algo máis? Pero o que máis nos guste, podemos especiar co que máis nos guste. Moi ben. Vale, se temos unha receita super secreta de chimichurri, tamén podemos adobar a carne con ese chimichurri, salteala e temos o mismo guiso, Moi rico, Eso é un super consello. Este é gratis. Ese é gratis, Queres que che poño No, xa está, xa cacharro? dixen, Vale, xa vale, dixen. non quero. Bueno, Non entón quero. agora mira, quédame picar un poquinho de verde. Eu teño o meu prato listo, Vale, pois marcho con Estefanía Colmeiro porque hai que repartir cartiños. Por aquí. ¡Ja! Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola. Antonio, non? Antonio de Redondela. Redondela, sí. Ah, estás aí, non? Estás aí. Sí. Claro, pensei que te marearas co ben que ule aquí no plató, sabes? Pero aquí... No, xa, aí non ule nada, evidentemente. Bueno, Antonio, escoitámoste un pouquinho regular, así que vouche facer a pregunta a ver se levas os 50 euriños. Veña, de que é o estufado que fai Estefanía Colmeiro? Costela de porco. Entendino perfectamente. Moi ben, un aplauso para el que leva os 50 euros. Moi ben. Un aplauso, por favor. Podemos dar un aplauso. Gracias, un aplauso aí. Xulio, apláudelle. Gracias, gracias. Sí, Antonio de Redondela. Bravo. Bueno, Antonio, parabéns. gracias. Nada, parabéns polos 50 euriños e gracias a ti por chamar. Un bico grande. A ti, gracias. Hasta luego. Muchas gracias. Chao, chao, te lo viño, te lo viño. Agora sí que se lle escoitaba ben ao final. Ahora Unha sí. vez que ganou, Ahora sí. contábaselle ben. Home, Que fas? animóuselle. Que fas? Que fas? A Que ver, fas? eu estou engadindo unha cenoria que previamente cocín, pero sí que é certo que ti na casa podes xa botar na media da cocción do guiso, cando xa lle queden aí 20 minutiños de Sí. cocción, pois podes chas, picar a ceboliña, engadirlla e deixar que coza aí co Gustou unha co explicación. guisiño. Podes lle chas, picar aí. Chas. E chícharos. E os chícharos, que eu, estes son chícharos de verdad, pero nesta tempo non os hai, e tiñámolos aquí no Congelados. congelador, e unha maravilla. Chícharos. Riquísimo. Moi ricos, os congelados. A min, Hombre. eu teño un problema cos chícharos. Cal. No, desde que mos botaron nun arroz con bogavante, Bueno, Xa estamos con desde ese día... non vamos a entrar en Nese ese debate. non vamos a entrar en ese Por qué? debate. Si un arroz con bogavante leva chícharos, non me fagas falar, cañotas. Porque te vas a enfadar. Cambia de bar. Cambio de... Claro, exactamente. Botáramos unha vez nun sitio que fun comer e dixen eu, ui, Sí. non sí. podo volver aquí, verdad? Claro, ti como divulgador non podes... debería. Como divulgador non deberías. Vale. Seguro que estaba riquísimo. Eu aí non me vou meter. Vale. Pero como divulgador non deberías. Non debería, non No, debería. non deberías. Mira, ese puré... Este puré, pois, pataca que tiña cocidiña, que aproveitei a machucar así un pouco,
con un pouquiño de manteiga, Que sal rico. e pementa. Que rico. Pois mira, Aí, para acompañamento destas costeliñas. voulle pedir á convidada que se achegue a nós porque ten que ulir isto antes de probar, así que veña. Pura, de Ordes, un aplauso. Ven por aquí, vente por aquí. Estaba dicindo, xa ule desde aquí. Xa ule desde aquí. Mira, vamos ver o de Xulio. Bueno, Pura, eso estou. Xa lle olía aí no público, Mira que boa pinta ten eso, Oh, e as patacas quedarancho no punto, Están doradiñas, están estupendas. E por dentro teñen que estar melosas, non? Un pouquinho. Home, claro, como as ogras. Oh. Son duras por fora, pero ao final son tenras por dentro. Son patacas á sogra tamén. Vamos a ver, mira, vamos a botar unhas poquinhas patacas. Este Xulio. Que mira como soan, Clac, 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 clac. Como? A ver, como? Clac, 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 Sí, clac, sí, clac, xa clac, se escoitas, clac, xa. Escoitas, E perfectamente. agora, mira que salsiña máis boa, Isto é unha lástima non ter un pouco de pan. Eso, Verdad. poder untar. A min as patacas Aquí- sin taco sempre, as patacas sin taco sempre me gustaron moito, Sí. sin cadradinhos. A mí tamén, Vamos a botar non moitísima salsa, pero... Pero que haxa porque as patacas tamén, ca salsa tamén. Xulio, ti Dígame. saberíasme decir, saberías de decir á xente da casa de que lugar é a receita que fas? Xienense, de Xaén. Xienense, dixo, Mira, Claro. mirade, Culturizado pasada, de todo, culturizado de todo, A Wikipedia, que me ten loco. De Xaén. Chamádenos ao 664-483-419. Pregunta de concurso por 50 euros. De que lugar é a receita? De Xaén. E deixesme acabar. De Xaén, do propio Xaén. Pois aí está. JTV. Pois vamos dar un aplauso a Xulio Mato pola súa receita, por non deixarme falar, e imos Jesús. con Estefanía Colmeiro. Vamos para a ver o de Pani. Ostras, tamén este. Ostras, Pedrín. Ostras, Pedrín. Ostras, A Pedrín. que recende. Mira pa aí, Así coas verduriñas, a Eso con salsiña. un pan aí, na salsa. Lembrar que levaba eso a É que ceboliña, o decíamos allo, antes, non é que mires para unha, gustache, se miras para outro tamén, xinxelo. en quen vas a escoller. Pois- Iso é o máis duro. Pois pura, agora vas ter que probar e vas ter que decidir. Nada. É o que hai. Non vale dicir os dous. Non vale, non vale. O que vale é darlle un aplauso a Estefanía Colmeiro tamén, que o merece. Volveu a voltas co prato. É boa, Cociña moi ben. Veña, vamos alá, vamos probar. non Pura, vai por ser favor. boa. Vamos Tira probar. para A lá, a ver. cabeceira da mesa, aí á dereita. Estades vendo aí o noso set de probar maravilloso, Set maravilloso de probar. Métete, Por métete favor, por aí, trae Fran. os pratos que ten que probar. Recordade chamarnos, 50 euriños en xogo. Cando queiras, Pura, xa podes ir probando as dúas receitas e ir pensando xa quen gaña, Porque o quero saber. Así Non te que, queimes, que pataca. vai dando. Imos ir a Gondomar repartir cartiños. Carmen, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, Carmen, dime por 50 euriños de onde é a receita que fai hoxe Xulio Mato. De Soén. Moi ben, aí está, 50 euros que marchan para Gondomar, 50 euros que van para Carmen. Carmen, Muchas gracias. un bico grande, gracias por chamar, vale? Igualmente, muchas Veña, gracias. chaloguiño, chao, chao. Chao, chao. Pois, A carne, porque para coller un trociño. aí, Sí, está probando, está probando. Pois veña, vamos a hablar. Pura, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Que difícil. Ai xa, pero... A ver, quero dicir... Hai algún momento no A vida que mo son tes que dicir. decisións. Entonces, podes aguantar 3 segundos, pero non moito máis. Xulio Mato. Sí, gustouche. Por Xulio Mato. Para Aí ver. está! Xulio Mato, gañador do día de hoxe. Do voltas co prato. Señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega e vémonos pola noite, porque tamén hai a penaltis na Radio Galega. Chao, chao.